a parte da carretera para arriba nunca se levou ben como nós, cada baixo. Mira, éramos da parroquia, cada unha, ali facían unha arruada, e aquí facíase outra. É claro, nós sempre queríamos fazer unha arruada mellor para que os nosos viñesen para aquí, para poder ir pão de todas. A envidia. Hombre, como todo o mundo, claro. Entre irmãos que se levasen dela, era envidia fulana. Fulana tiña aquilo, tiña outro, pois ainda está no outro, traz o outro día, e hoxe xa estás no outro, hai que ver, E que se cada iba levando. Antes levava-se, traía-lo ti, eu traía como a ti e aquela tamén. Agora non, agora ten que ser todo distinto, pero antes iguales. Eu unha vez tiña un vestido para facer para día da festa, e o vestido era verde con soliños blancos. E unha veciña miña estaba condenada porque sempre vía o vestido como o meu. Ela era feia. E a mí parecíame que eu era máis guapa que a min. Eu non tiña gana que ela levasse o vestido como o meu. Eu se sempre me gustou o que me visen. Bailar, eu tamén bailaba, ben suelto, e bailar, eu bailava sempre com os meus tios. Se eran velhos, pero bailaban moi ben. E eu, dia da festa e a volta da misa, bailava com as persoas maiores, xente velha. E ela non bailava. E eu fui buscar a miña tela, e para o outro día fomos facer o vestido dela, foi a costureira facer o vestido, e tiña a tela igual que a miña. Arrei caralho. E dixenlle eu á costureira, hai que fai o vestido do revés, porque o vestido como o meu non quero, e senón eu non quero o meu, e ti falo do revés. E depois o meu era verde com os olhos blancos, e o dela era branco com os olhos verdes. Non eran iguais, pero ela fadouse moito, Sua nai fadouse moito, e meu pai outra vez que lhe foi coser a minha tia, diz que lhe dixo ela, é como te pasou com o vestido da nossa Esperança, ela disse-lhe Magalina, é nada, é lá. Pero o vestido era como o das vossas. Non, eu fío, como a min partiu que tiña o dereito de tela. Dixo ela, pois, como o das vossas non é, dixo ela, ai, daquela fixen tudo das nossas do revés, que eu sequera non mirei sequera. É ela. É o que pasou. Ui, hombre! E non ia fazer vantas, non quero como se fulana. Quería aparecer con eu, non? Porque era hoxe non ten importancia ningún eso. E daquela, bueno, terías un traxe e non querías. Se cadra querías, pero se cadra non querías que te soubera a veciña por nada. Acórdame unha vez que comprei uns zapatos marróns descalzos, acaso non sabía, abertos por trás. Pois eran cerrados. E como miña nai que a de biqueira non tiña así moito secreto, bueno, ela queríanse moito. Eu non quería que o soubesen, metínos na hucha do trigo. Entre a hucha do trigo, que daquela non viñan en caixa nin 8 cartos, daban que os zapatos e levas para. E eu dixo, pero vou guardar para que non o sepan. Metínos na hucha do trigo e o nabo, dixo, non me vea, non me podo dar a ninguén. Era unha cousa de estrenar sen que ninguén te soubera. Na escada picaban, sabe, vai con estranhos, non me dixeches a nadie. A escada non, depende do que te collera. Unha vez íbamos para a corrida do Halo, e vamos todas contentas, e apareceu Estrella de Fuentes, que era moi guapa. E veio chamar por nós para a Romaría, e apareceu con unha toquilla preciosa, era guapa ela tamén. E nos pareceu un malirmo, nos que nos importaba, pero non nos podíamos ter. Depois máis tarde todas, pero a pá quería non chamo. E dou-nos rabia porque non nos dixera que campaba máis ganar porque iba máis rechamando.